As estafas por internet aumentaron no 2019 nun 105% na provincia de Pontevedra. Este foi un dos datos analizados esta mañá na Xunta Provincial de Seguridade. En canto a outros ciberdelitos, os datos creceron tamén nun 80%. A subdelegada do Goberno asegurou que cada vez se poñen máis recursos para reducir estes fraudes e incidiu na necesidade de mellorar as cifras. Antes podíamos presumir que el territorio cuya seguridad es competencia de la Guardia Civil, por ser zonas más rurales, podía haber menos incidencia, pero en este momento es prácticamente la misma, ¿eh? A meirande parte dos ciberdelitos prodúcense fóra do noso país, algo que complica o traballo dos corpos e forzas de seguridade neste ámbito. Muchos de ellos se cometen fuera del territorio nacional. No son delitos que se cometan en España. Algunos se cometen desde Alemania, desde Francia o desde Bulgaria. Y muchos desde Asia. Y muchos desde Asia, me lo hacía tal. Entonces, con las modificaciones pasan a estar considerados como delitos dentro de nuestras estadísticas. Pero claro, es muy difícil realmente resolver esta situación. Na Xunta Provincial de Seguridade falouse tamén dos roubos con violencia en vivendas, uns datos que no 2019 registraron unha baixada do 8% respecto ao ano anterior. A subdelegada do Goberno fixo fincapé na taxa de criminalidade na provincia, a cal sitúase en 26 infraccións por cada 1000 habitantes. La eficacia de el esclarecimiento es alta, está en torno al 40%, y la tasa de criminalidad de la provincia, sumados datos de territorio Guardia Civil y de Policía Nacional, está en torno a 26 infracciones por cada 1000 habitantes. Son datos provisionales, ¿no?, pero que están muy por debajo de la media nacional, que supera el 40%. Por último, Maica Larriba fixo balance dos casos activos de violencia de xénero na provincia. En total, este dato ascende a 2095. Deles, tres contan con risco extremo e sete con risco alto.